Y no dime por qué, no sé, me van los recuerdos que tengo. É a primeira vez que se fai porque querían, bueno, como dar visualización á danza, á arte e, bueno, distintos estilos artísticos, vamos, porque non só é danza, tamén temos teatro aquí. Simplemente é como para dalo a ver, porque en sí en 2 semanas as clases son cortiñas, non é que dea tempo a ver unha clase a mellor completa, no caso de ballet non sería posible, pero si a ver unhas pequenas pinceladas, ás nenas gustalle facer exercicios divertidos, estirar, fortalecer o corpo e exercicios máis ben técnicos que tal. E, obviamente, bailar tamén. Bailamos todos os días. Hago 1 y 2. Bajo, subo. Bajo, subo. Eso es. ¿Se entiende? Sí, sí. Cojo, giro, bajo, subo. Sí, empezamos esta semana, desde o lunes, creo que 28, hasta a semana que ven o viernes tamén. As nenas teñen horario de 10 a 2. Esta semana, por exemplo, tuveron unha masterclass de jazz con Carla Places, que é unha chica que se formou de maneira profesional en Madrid. Bailou no musical Mamma Mía e agora mesmo forma parte do elenco do musical de Wicked e doulle as 2 primeiras masterclass de jazz. Esta semana empezaron con teatro e a semana que ven me parece que volven a empezar con jazz con unha profesora distinta. Tengo de ti, no se olvidan. Sigo extrañando mi vida y quiero decirle que vuelva. ¿Cómo hacer que hoy somos dos desconocidos? No, chicos non hai, hai sobre todo nenos, porque en verdad no mundo da danza, nesta industria, sí que é verdad que, sobre todo nos pueblos, se fora a mellor nunha cidade, non, pero sendo un pueblo, xa vas a unha escuela de danza e apenas ves nenos. Aquí son todas nenas. É de edades de 10 anos para diante. Este grupo, creo que as máis maiores teñen 14 anos. No se olvidan. Sigo extrañando mi vida y quiero decirle que... A ver, a min pareceme moi ben que den vista á danza, porque senón de por sí a xente ao mellor non se nota. Danza urbana ou danza moderna, pois ao mellor sí que se ve máis, pero, por exemplo, danza clásica ao mellor non se ve tanto ao mellor nun pueblo. Pero está ben que mezclen todas as distintos tipos de danza que hai e, as instalacións están ben, que teñan unha aula ben con espello e material incluso para traballar exercicios máis de fortalecer músculos, que hai material. ¿Por qué?